Moitos días a todos e a todas Imos a dar comezo ao acto de inauguración da 34ª Semana Galega de Filosofía E ten en primeiro lugar a palabra a Coordinadora da Aula Castelao de Filosofía Dona Ana Regueira García Para presentar esta 34ª Semana Ola, moitos días Cando a Aula Castelao tomou a decisión de centrar a 34ª Semana Galega de Filosofía na temática da saúde, éramos conscientes de que a complexidade do tema faría imposible poder abarcalo en toda a súa profundidade, pero coincidimos en marcar unha serie de líñas imprescindibles en función das que considerábamos será preciso vertebrar o programa da semana e que se poderían resumir nos seguintes catro grandes bloques. Primeiro, a evolución histórico-filosófica do concepto de saúde. Centraríase este primeiro bloque en facer un repaso histórico a como foi evolucionando a forma en que a sociedade occidental foi encarando longo do tempo a saúde pública e como foi entendendo os conceptos de enfermedade, prevención, curación e tratamento, de que chegar a sanidade contemporánea, así como de facer unha reflexión amplia en torno ao que se entende por saúde. Trataríase de intentar contestar a cuestións como as seguintes. Non ter dor, nin, nin estar triste e estar san. A xuventude implica a saúde e, polo tanto, a bellez é unha enfermidade. Estar parado e, polo tanto, non formar parte do tecido de consumo é estar enfermo. Segundo, as implicacións políticas e económicas da saúde. Neste segundo bloque, comezaríase por facer unha reflexión en torno a como concibe a saúde os diferentes sistemas políticos, a que condicionantes ideolóxicos responden, de que xeito influen nas prácticas sanitarias e cales son as súas repercusións para continuar analizando como funciona a sanidade na actualidade, que concepcións hai da mesma e que intereses se agochan tras estas diferentes concepcións, e rematar analizando o papel das industrias farmacéuticas. Son elas as que están xerando novas enfermedades, condicionan as investigacións médicas, son as que están dando formación aos profesionais do ramo sanitario, e de ser así, cales son as consecuencias de todo isto. Terceiro, saúde, cultura e sociedade. Trataríase de analizar, por un lado, até que punto a saúde é un constructo cultural, en que presuposto se fundamenta a nosa concepción cultural da menciña e, frente a ela, que outras concepcións da saúde e a menciña se poden destacar. Para continuar despois reflexionando en profundidade a forma da organización social do sistema sanitario, as relacións de poder e dominación, as relacións médico-paciente, a situación dos profesionais sanitarios e as súas actuacións respecto á realidade na que se ven inmersos. A reflexión tería de continuar analizando os principais cambios operados na nosa sociedade e de que modo os mesmos condicionan novas necesidades de cobertura sanitaria para encarar finalmente os retos ético-políticos os que se enfrenta a nosa sociedade respecto ao tema da saúde. É dicir, onde comezan e rematan as posibilidades da ciencia e os límites da práctica médica. Cuarto, saúde, traballo, vida e tecnoloxía. Centrarías este bloque en analizar como os ritmos e consistiós de traballo afectan a saúde física e psicolóxica tanto a nivel individual como social e de analizar as patologías asociadas ao traballo e ao desemprego. Para continuar analizando a sociedade actual e de que modo a velocidade da vida, a incomunicación, e o estrés condicionan a perda de saúde. Trataríase de analizar os novos tipos de enfermedades surdidas como consecuencia dos estilos de vida da sociedade occidental contemporánea e como encarar os mesmos xa para rematar, reflexionar as influencias da teloxía na vida e na saúde. É de justicia rematar esta apertura agradecéndolles ás institucións que fan posibles que estemos inaugurando este Congreso o soporte que nos dan. Nestes momentos, intentar sacar adiante calquer proxecto cultural é casi un sacrilexo. Mais ainda se falamos dun Congreso de Filosofía, pois o pensamento é algo superfluo, é prescindible, non importa... Perdón... Non, non reporta réditos políticos, estorba e pode desacougar. Gracias, pois, especialmente ao Concello de Pontevedra, a Xunta de Galicia, a Universidade de Vigo, a Deputación de Pontevedra, o Parador de Pontevedra, o Listo Colexo Provincial de Abogados de Pontevedra, a Deputación de Pontevedra e o Instituto Valle Inclán de Pontevedra por facer posible que podamos sacar adiante este Congreso. Gracias tamén a todos os relatores que aceptaron a invitación a reflexionar e debatir con nos durante esta semana. Agardamos estar a altura da súa amabilidade e que vostedes disfruten desta experiencia do seu paso pola boa vila de Pontevedra. Desexamos, por outro lado, aproveitar para darlle as gracias a todos aqueles que fan o esforzo intelectual de aportarnos as súas comunicacións, o seu compromiso co pensamento e ca semana e agradecerlles a vostedes, o público que participa e tome parte na semana, a súa lealdade con este foro. Non quero, nin podo, finalizar sen agradecerlles aos meus compañeiros da Aula Castelado todo o seu esforzo, grazas polo traballo, o compromiso e a integridade. Xa para finalizar, permítanme apropiarme dunhas verbas do mestre Epicuro para resumir a razón de ser da semana que hoxe lles presentamos. Que ninguén, mentre sexa xoven, se mostre remiso en filosofar nin ao chegar a vello de filosofar se canse, pois para acadar a saúde da alma nunca se é nin demasiado vello nin demasiado novo. Ten, en segundo lugar, a palabra don Alberto Lastres Couto, secretario da Xunta de Goberno do Ilustre Colexo Provincial de Abogados de Pontevedra. Gracias, señor alcalde, representante da Deputación Provincial de Pontevedra, representante da Universidade de Vigo, de Paradores, señoras e señores, eh, moi bo día. Eh, unha honra para mí en representar neste acto a, ao meu decano, aos meus compañeros e compañeiras do Colexo de Abogados de Pontevedra. Agradezo no seu nome a invitación que nos foi cursada por a organización para participarmos un ano máis na Semana Galega de Filosofía. o Colegio de Abogados leva xa uns cuantos anos, como se sabe, eh, ben sellado o desenvolvemento de, desta actividade, entre outros motivos, eh, pola pretensa de algún dos nosos colexiados eh, a Aula Castelao. Eh, este ano a temática escollida en tronca tamén desde moitos puntos de vista pensamos co exercicio profesional cotián dos abogados non hai máis que ver algúns dos títulos das ponencias programadas para decatarse da, do interese que poden representar estas ponencias para os profesionais xurídicos así por exemplo, as que versarán sobre o dereito á sanidade, sobre a xustiza Eh, no eido da discapacidade e da dependencia eh, ou sobre a contaminación e a saúde. Eh, seguro que, de novo, a Semana Galega de Filosofía vai eh, ser un rotundo éxito, así, desde logo, o desexamos desde o Colegio de Abogados de, de Pontevedra, a nosa Noraboa e parabéns ao equipo organizador eh, por o seu estupendo traballo en todo en todo este tempo. Moitísimas gracias. Venga, a seguir, ten a palabra don Xosé Leal Fariña, diputado delegado de Cultura e Normalización Lingüística da Diputación Provincial de Pontevedra. Bo día a todos e a todas. Eh, a verdade é que solo cabe comezar parabenizando de novo a, aula Castelao de Filosofía por, por desenvolver estas, estas jornadas. Eu creo que estamos ante unha temática, ou igual que as anteriores, eu estou vendo aquí a, a das, das diferentes jornadas e un acaba vendo como eh, case todas as temáticas eh, que aquí se, se desenvolveron seguen tendo vicencia e seguen sendo importantes. E eu creo que en este, en, esta, en este sentido a saúde, a saúde desenvolta a través da sanidade ou a saúde entendida dende, dende outros ámbitos e outros eidos, eu creo que é importante pois reflexionar, que eu creo que o que que o que aquí vimos, vimos a facer, reflexionar sobre o que a sociedade os, os entende tamén por saúde, sobre o que se pode facer pola saúde e pola sanidade ao mesmo tempo. E sí que me gustaría matizar unhas palabras da, da responsable da aula de filosofía, que ela dicía que eh, a filosofía non, non dá réditos políticos. Eh, eu son da opinión do contrario, claro que dá réditos políticos pois por crea unha sociedade máis, máis concienciada e eu creo que para, para nós, para a xente que estamos, que estamos na política, eh, entendía como tal, eu creo que é importante que, que asa estas reflexións sí si que eu creo que, que sí si que son necesarias. Sí si que, non son, sí si que hai determinadas, determinadas cuestións partidarias, pois que non son, valga a redundancia, tan partidarias de, de que a xente pois, discuta e, e trate todas estas cuestións, pero eu creo que sí si que é importante porque, aparte, hai diferentes ámbitos desde onde que se pode tratar eh, as temáticas que aquí se, das que aquí se fala en este caso a saúde eh, sí que ten moitas componentes e moi diversas e a verdade é que un veo, un veo programa e podo observar como se están plasmados pois, moitos dos aspectos que, que se destacaron na, na presentación porque eu creo que a, a saúde entendida como, como tal debe ser, eh, debe ser abordada de diferentes tendencias eh, tratando problemáticas porque eu creo que hai veces que do que se ten que falar é das problemáticas ou dos ou dos conflitos que se xeneran eh pois a raíz da propia da propia saúde, eu me parece moi interesante un dos puntos, por exemplo co co tema da da nova da nova medicina, que eu creo que tamén nova medicina e non tan e non tan med, medicina, porque hai hai veces novas tendencias, digamos que que non non se basean na ciencia propiamente dito e bueno, eu creo que a sociedade debe estar debe estar alerta e sobre todo debe debe ter unha capacidade crítica pois para para afrontar todo todos estes novos retos. Eu creo que a, a saúde é unha temática eh, que ten percorrido, eh, que, por desgraza, pois, eh, cada vez máis eh, na, o que o sistema sanitario, pois, eh, sufre maiores agresións, e eu creo que eh, xornadas deste tipo deben facer reflexionar a todos e a todas sobre a importancia que ten eh, o concepto de saúde en sí e a forma de, de organizála por parte dos poderes públicos. Moitas gracias. Moitas grazas. A seguir, ten a palabra don Manuel Morquecho, que é o coordinador de cultura da, do campus de Pontevedra da Universidade de, de Vigo. Eh, Bo día a todos e a todas e grazas polo convite. Eh, dende a Universidade de Vigo, dende a vicerreitoría do campus de Pontevedra, os nosos parabéns polos 34 anos de debate e reflexións ao que nos leva a Semana de Filosofía de Pontevedra. Quero suliñar a colaboración tamén dos e das representantes das distintas entidades e institucións que colaboran con vos neste, que están aquí presentes. A Universidade de Vigo apoia, dentro do momento da súa propia creación, o traballo da aula na que sempre hubo e hai membros da comunidade universitaria. Castelao, que dá nome a esta aula, está reflectido dun seito diferencial Na convocatoria deste ano dende a temática da filosofía e saúde, porque abrangue todos os aspectos da súa vida: médico pensador, filósofo da vida e artista. Temos que congratularnos de poder ter un foro de pensamento como este, cando dende estamentos do poder global que parecen non entender que a saúde pública e universal, debe ser un dereito e que pretenden facer de nós seres deshumanizados e insolidarios. Pero tamén como sociedade temos que reflexionar sobre a dor propia e allea para non facela máis insoportable, velar polo dereito a morrer dignamente e que ninguén, ninguén este desprovisto dos coidados básicos aos que ten dereito como persoa. De isto escoitaremos falar ao longo de toda a semana. Grazas. Bueno, bon día. Bo día de novo a todos e a todas, compañeiros e compañeiros da mesa presidencial, queridas amigas e queridos amigos. Bueno, é un placer, como sempre, participar con todos vos un ano máis na inauguración deste importante acontecimento cultural da cidade que nos gusta ver invadida de reflexións, de coñecemento, de miradas ao mundo como as que vos facedes desde o corazón de Pontevedra. Pontevedra, unha cidade que, como sabedes, experimentou unha profunda transformación nos últimos anos, movida, entre outras cousas, polo motivo que protagoniza o encabezamento desta 34ª Semana Galega de Filosofía, a saúde, un concepto ao que, como médico e como alcalde, sempre me sentín, lóxicamente, ben sellado non é preciso aclarar que a saúde vai moito máis aló que a ausencia de enfermidade no corpo dun ser vivo. Ainda que visto o estado do mundo, coa avaricia e as ansias de poder campeando facendosas por tantos lugares, ese concepto primitivo de saúde é ainda só unha meta, un soño para moitas persoas e para moitas sociedades aquí na bella Europa, na veterana e sempre esperanzada Galiza, as coordenadas da saúde pasan por defender a prestación universal e pública dun servicio tantas veces amenazado polos ideólogos liberais. Persoas que confían pouco na economía pública e queren entregar este importante sector aos negociantes das grandes corporacións que persiguen sen acougo, o lucro cesante, os beneficios dunha actividade tan sensible e liberadora. Pero máis alá das consultas, dos hospitais, dos ambulatorios, da loita contra a enfermedade, a saúde é un completo estado de benestar que ten relación con todas as dimensións das persoas. Persoas coas súas aspiracións, cos seus medos, cos seu medio material de vida, coas súas relacións persoais, coa súa educación, coa súa capacidade de integrarse na colectividade dun xeito equilibrado. Saúde física, espiritual, material, colectiva, un todo integral ao que homes e mulleres debemos aspirar mellorando cada día as condicións que nos rodean e defendéndonos das amenazas, das trampas impostas por quen condiciona a nosa vida facéndonos partícipes do carrusel consumista e da evolución do capitalismo como auténticos depredadores do medio. Temos que coidarnos dos peligros que poden convertirnos en seres desleigados, agresivos, individualizados e con patologías que nos alonxan da armonía e a plena integración social. Todos eses perigos desta etapa do capitalismo relacionados coas marcas, a imaxe, a moda, o prestixo social, a vida virtual, a violencia, a falta de tolerancia e empatía co descoñecido, a desconsideración de un mesmo ou polo seu propio país son auténticas amenazas para unha vida plena e feliz tanto a nivel social como persoal. Permítame decirles que en Pontevedra tratamos de superar esas inercias sociais a través dunha profunda modificación das nosas prioridades urbanas. Fomos evoluindo desde o facilón comportamento conservador da cidade a outro moito máis dinámico e revolucionario, poñendo no centro precisamente os valores da saúde integral das persoas. Liberamos a nosa paisaxe urbana de moitas amenazas que acobardaban especialmente os sectores máis febles da sociedade impedindo un desenvolvemento integral da saúde individual e social. Retos iniciais como a accesibilidade universal do espazo público que aquí estamos completando desde hai algúns anos foron sucedéndose con outros como a radical minorización da violencia vial, a promoción do transporte urbano natural, enténdase a pé en bicicleta, a ausencia de contaminación do aire e acústica, o desenvolvemento da de economía terciaria e de proximidade, o uso racional do automóvil ou a consideración da cultura e o deporte como prioritarios xeitos de cohesión e integración social. Así concebimos o benestar, a cidade feliz, capaz de brilar con luz propia grazas ao agarimo e ao respeto que veciñas e veciños teñen por sí mesmas e polos demais. A cidade saudável que se considera un marco axeitado para o desenvolvemento da persoa en todas as súas dimensións. Sabemos que temos unha importante e difícil asignatura que superar neste sentido, tamén moi relacionada coa saúde do medio co benestar colectivo. Seguimos intentando, cos nosos limitados medios, pero con altísima determinación que a ría de Pontevedra recupere o seu equilibrio ambiental co traslado do complexo Encelnosa que hoxe contamina o noso contorno e aldraxa as nosas vidas a golpe de talonario. Só así pode entenderse que o Estado entregue os nosos, os nosos máis preciados bens A natureza e a saúde a unha empresa contaminante en boa medida responsable tamén de que os montes do país fosen convertíndose en plantacións uniformes e perigosas e de que a nosa ría permaneza tanto tempo entregada a unha actividade industrial impropia desemprazamento. De en fin, amigas e amigos, gozade da Pontevedra que existe para gustarvos para facervos felices sentidevos na vosa casa e regresade cando cairades ou poidades con ou sen motivo simplemente a ganar un tempo agradable e saudable. Esta pontevedra da saúde e o benestar integral é para vos e así nos gusta que a utilicedes. Desexo vos todo o mellor, tanto a nivel social como académico, nesta igrexa cita da Semana Galega de Filosofía que asenta con toda a súa potencia na tempada cultural da primavera pontevedresa. Mil grazas por vir e por facernos sentir importantes coa vosa visita. Deixamos, pois, ou inauguramos colectivamente desde esta mesa esta 34ª Semana Galega de Filosofía. Moitas grazas.